O campamento Talentia de Espiñeira afronta os seus últimos días. Hoxe unha dúcia de participantes recibiron unha charla específica na que se afondou na prevención do suicidio. O Centro Xuvenil de Espiñeira é un dos puntos elixidos pola Xunta para desenvolver os seus campamentos Talentia. Centenares de mozos e mozas pasaron por el ao longo de todo o período estival e esta mañá os que seguen a desfrutar das instalacións e das actividades tiveron a visita á directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, quen fixo un balance moi positivo desta nova edición dos campamentos impulsados pola Consellería de Xuventude en toda Galicia. Porque esta campaña de modo de verán activo da Xunta de Galicia este ano volve a bater un récord de prazas, ofertando máis de 11.600 prazas para mozos e mozas de Galicia, pero tamén de outras comunidades autónomas, xa que temos os campos de voluntariado nos que veñen rapaces de outras comunidades, pero tamén do estranxeiro, temos os minicampamentos, os campamentos e tamén as actividades para maiores de 18 anos, que ao final completan este recurso de ocio saudable para os mozos e para as mozas, pero sobre todo tamén para as familias, que supón, como decía, un recurso de conciliación moi importante, e a verdade é que aínda nos quedan unhas semaniñas, un par de semanas de campamentos, pero tamén de campos de voluntariado que rematan como máis ou menos a mediados do mes de setembro. Meneses visitou varios deles e comprobou de primeira man os lazos que se crearon entre os participantes, moitos chegados de diferentes comunidades autónomas, e as diversas actividades que se desenvolveron ao aire libre. Hoxe tivo lugar en Espiñeira unha acción centrada na saúde mental e enfocada nos máis mozos. Proxecto JAM, se non me equivoco, temos a psicólogos que les dan charlas aos mozos e ás mozas sobre saúde mental. Creemos que é fundamental nos tempos que corren falar disto, non mirar para outro lado e que eles se sintan libres de poder expresarse, de poder falar, de poder abrirse e sobre todo de entender esta problemática da que a veces non se fala. Por lo tanto, hoxe estamos aquí, vamos a facer esta dinámica cos rapaces e a ver que tal sale. Seguro que é moi ben. Esta colaboración entre diferentes consellerías ten un obxectivo principal: previr o suicidio nos centros escolares. O programa, que comezou no 2022, desenvolvese normalmente nos institutos e quérese chegar con el a 12.000 alumnos. Para que se vayan acostumando a pensar na prevención do suicidio, a hablar de saúde mental, todo o relacionado coa saúde mental neste momento, ten moita implicación na xuventude. Entonces, a intervención, como se fai maioritariamente nos centros educativos en período escolar, cando acaba o período escolar, o director de cine Rubén Ríos nos pidiu unha colaboración para gravar un vídeo relacionado con a saúde mental. Entonces, nós colaboramos con el para gravar diferentes etapas do Camino de Santiago. En unha delas se fala deste programa do JAM, que creemos que é un programa que é avalado pola OMS, que a formación la realizamos a través de técnicos do Instituto Karolinska de Suecia. Esta mañá, especialistas formados por estes técnicos impartiron unha charla para tratar o suicidio e a súa prevención a unha dúcia dos participantes no campamento de Espiñeira, un proxecto no que os mozos e as mozas son a parte máis importante. Os protagonistas que falen de saúde mental e dos seus sentimentos e de todo o que queren falar con respecto a como se sinten son eles os protagonistas. Nós somos como meros observadores e os podemos dirixir para que se vayan acostumando a que hai que falar de saúde mental, expresar sentimientos e pedir axuda, sobre todo. Entón, o que fixemos é, a través deste vídeo que hemos grabado con Rubén Ríos, adaptar esta pequeña parte del Camino de Santiago, donde se habla de la prevención del JAM, e agora quisimos, en colaboración coa Consellería de Xuventude, facer unha pequena intervención nos campamentos de verano. Iso é polo que estamos hoxe aquí, para mellorar a saúde mental dos nosos adolescentes e da xuventude en xeral. Rubén Ríos, director do campamento Talentia, impulsa un documental ao longo do camiño francés centrado na saúde mental dos adolescentes. O primeiro caso de suicidio no noso país, de morte non natural nos adolescentes, é o suicidio, valga a redundancia. Entonces, eu son un creador de contidos que o que intento contrarrestar eses contidos que consumen nas redes sociais, que algúns son nocivos, outros non son tan nocivos, pero temos que facerlle ver a nosa cativada, aos nosos adolescentes, onde está un contido que poden crear referentes, onde non está un contido que poden crear referentes. Entonces, a través de Talentia e o documental Expedición Mental, que vai conectado neste caso co traballo que estamos facendo con Almudena e con todo o seu equipo a través da Consellería de Sanidade e
da Dirección Xeral de Xuventude con Lara e todo o seu equipo, o que conectamos desde un punto de vista sanidade, saúde mental, entretemento e xuventude. Desde un punto de vista consciente, creativo e dándolle ferramentas á mocidade. A través, pois neste caso, xe temos aquí a dous psicólogos, traballadores sociais e demais, Mónica e Fran, que fan un traballo e que quero felicitalos porque só acudimos moitas veces a este tipo de profesionais cando nos fan falta porque estamos mal. Entonces hoxe podemos previr moitas cousas antes, entonces tamén van a implementar hoxe o método Young, que é un método sueco que trouxe a Xunta de Galicia aquí e que realmente está tendo uns resultados increíbles, e se o conectamos ca creatividade audiovisual, hoxe como teñen nos petos os teléfonos móviles e demais, pois captamos a súa atención, que é o noso obxectivo. Tamén estivo no Centro Xuvenil de Espiñeira a Concelleira de Cultura de Boiro, María Outeiral, que agradeceu o impulso da Xunta aos campamentos de verán e destacou a importancia da prevención e da saúde mental entre a mocidade. Sabemos que durante todo o verán houve moitísimos nenos porque os víamos nas nosas actividades culturais disfrutando do noso concello, de toda a nosa paisaxe e de todas as actividades que tiñamos, e ademais que dá moito gusto velos porque cando van todos xuntos alegran moito o noso pobo, a xente fala con eles e ademais, bueno, pois a nós gustanos que veña a xente de fora ao noso concello. En canto ao proxecto que están presentando agora, vou aproveitar, xa que están na Consellería e que está aquí Lara, para comentarles que no Concello de Boiro dende hai 4 anos temos un proxecto que se chama Enclave. É un proxecto de voluntariado que abarca a nenos dende 13 anos hasta 19, E que tamén afonda en saúde mental cos adolescentes para poder chegar a eles e dotalos de ferramentas.